A palabra favorita en galego do mago Chirleta. Hola a todos. O domingo celebramos o Día das Letras Galegas. Esta semana estades traballando o tema da lingua galega a través da vida de Ricardo Carballo Calero e facendo unha actividade que me gusta moito, que é escoller a vosa palabra favorita en galego. Eu tamén quero participar desa palabra, pero teño un montón de dúbidas. Dubido entre moitas palabras. Teño aquí escritas, por exemplo. Dubido se me gusta morriña, ledicia, carqueixa, toxo. Como vedes, non o teño nada claro. Entón, que sexa o azar o que decida. Vamos poñer boca arriba, boca abaixo e misturar. E lanzamos as palabras e eliminamos as que quedan, por exemplo, boca abaixo. Todas estas que quedaron boca abaixo, vámonos a eliminar. E xa quedamos solo con tres palabras. Por desas tres, facemos o mismo. Misturamos un pouquiño. E solo queda unha palabra. A palabra é fogar. Que, por certo, coincide ca miña predición.